Moitas veces preguntámonos para que vale a autonomía política? Para que vale que Galiza teña autonomía? Para ter unha administración autonómica? Se só fora por eso. Para ter un parlamento galego? Se só fora por eso. Para ter un goberno galego? Se só fora por eso non merecería a pena. Esos son instrumentos. Instrumentos que hai que pôr ao servizo dos galegos e das galegas. E agora temos unha oportunidade para facelo. Temos que demostrarlle á xente que o autogoberno, a autonomía política, eso do que tanto fala o BNG, do Estatuto de Nación, termos competencias, é bo para os galegos e para as galegas. É un instrumento ao servizo dos intereses dos galegos e das galegas. Estamos nunha situación de crise económica. Agora é cando temos que utilizar o autogoberno ou a autonomía política para defender os galegos e as galegas dos efectos da crise. Como? Utilizando as competencias que temos. Xa sabemos que dende Galiza, dende o goberno galego, non podemos solucionar a crise económica. É unha crise de carácter mundial. Non temos nós as capacidades e as competencias para que en Galiza non haxa crise. Pero o que sí temos son competencias políticas que temos que utilizar agora para que os cidadáns galegos sufran menos esa crise. Hai unha crise que todos conocedes no ámbito da construción, onde se van a desfacer, xa se están a desfacer moitos postos de traballo, onde hai unha paralización moi clara da actividade económica, e onde, polo tanto, se van a facer menos vivendas, e iso tamén pode repercutir en que a xente con menos recursos teña menos posibilidades para acceder a unha vivenda. Que vamos a facer? Que as competencias que temos, dende a Consellería de Vivenda, vamos por agora en marcha un plan especial, un plan sectorial para a construción de vivenda protegida. Vamos a mobilizar nos próximos 6 anos 8 millóns de metros cuadrados de solo residencial para a vivenda protegida, en 97 actuacións en toda Galiza, para construir vivenda protegida, máis de 45.000 vivendas. Que pretendemos con eso? Activar o sector da construción e ao mesmo tempo que haxa no mercado vivenda a baixo prezo para que a xente con menos recursos, mesmo en época de crisis, poda acceder á vivenda. Ese é o xeito de utilizar a autonomía política. Para iso vale a autonomía. Se aquí non tiveramos autonomía, non tiveramos capacidade competencial, pois non poderíamos facer isto. Podémoslo facer porque temos autonomía política. O autogoberno é o millor blindaxe contra a crise que poden ter os galegos e as galegas. E vamos a utilizar o autogoberno para que no ámbito do mundo rural podamos pôr en marcha, como estamos a facer xa, un ambicioso programa de infraestructuras, pequenas obras, de arranxo de estradas, de infraestructuras agrícolas, de infraestructuras gandeiras. Por qué? Porque actuando así vamos a facer obras en casi todos os concellos de Galiza. E esas pequenas obras, que non son tan pequenas, que son de moitos millóns de pesetas, esas obras que as fai son as pequenas empresas de ámbito local, que é a empresa que hai que apoiar, que é a empresa que vai a padecer máis a crise. Para iso sirve o autogoberno. Iso é o que nós queremos facer. Cando hai crise, quen é o que primeiro apaga? Quen é o que primeiro sufre a crise? Os máis desprotegidos, a xente con menos recursos, a xente maior, a xente dependente. Por iso ahora temos que fortalecer o sistema galego de benestar. Por iso ahora é tan importante ese esforzo que estamos a facer na construción de centros de día, na construción de plazas residenciais para a xente maior, na construción e na posta en marcha de servizos e programas de atención á xente dependente. E por iso é agora cando vamos a pôr con carácter urxente en marcha o complemento autonómico para as pensións máis baixas. Galiza ten as pensións máis baixas de todo o Estado. Nós non o podemos resolver dende o goberno galego. É unha cuestión do goberno do Estado. Pero polo menos vamos a contribuir dende aquí con un complemento autonómico para que polo menos as pensións máis baixas teñan unha axuda e esa xente poda enfrentar a crise con maiores garantías. Cantas veces tendes escoitado estes días que isto da crise da que todo o mundo fala ten un componente enerxético. Todo o mundo fala e di, e teñen razón ademais, que
que a crise, entre outras cousas, explícase por alza dos carburantes. Ten un componente enerxético claro. Se temos unha crise enerxética, os países que sexan capaces de producir enerxía teñen unha grande ventaxa. Galiza é produtor de enerxía de toda a vida. Que sucedeu aquí ata agora? Pois que producíamos enerxía, pero como se non a producíramos. Producíamos enerxía, pero que nos sacaban beneficio eran outros, non eran os galegos e as galegas. Por eso nós estivemos empeñados en cambiar o decreto eólico. Cambiar o decreto eólico para que un recurso natural que ten Galiza, que o vento, poda ser utilizado para producir enerxía, sí, pero que esa enerxía, os primeiros que se beneficien, sexan os galegos e as galegas. Para eso estamos a facer. Colocar muiños de vento é rentable económicamente, moi rentable. Pois nós o que fixemos foi decir, vamos a aprobar un decreto eólico, e o aprobamos de xeito de que aquel que coloque molinillos de vento, ao mesmo tempo, teña que crear industrias en Galiza. Se vai a ser rentable unha cousa, hai que utilizala para crear benestar e para crear postos de traballo en Galiza, non para levar a riqueza a outras partes. O Partido Popular isto non lle gusta. Home, claro. Como lle vai gustar? Non vos dades conta que cando poñamos isto en marcha, todo o mundo vai a preguntar, oiga, isto está ben, non? Mire, aquela empresa pudo colocar molinillos de vento naquel monte, pero ao mesmo tempo tuvo que facer esta industria aquí para crear postos de traballo. E cando eso se paga, a xente vai a preguntar, oiga, e por que non fixemos isto moito antes? Tivo que vir o BNG para facer isto. Por iso o Partido Popular está preocupado, porque sabe que cando executemos o que estamos a facer, a xente verá no espello o que foi a súa actuación nepotista, o que foi a súa actuación na que únicamente utilizaron os recursos naturais de Galiza para beneficiar a 4 empresas de fora e a 4 amigos. E eso acabouse. Eso acabouse.